A Asociación pola Defensa da Ría responde tras a decisión da Audiencia Nacional de desestimar o seu recurso sobre a caducidade da concesión de Ence. O seu presidente, Antón Masa, asegura que é unha decisión que esperaba, sobre todo se teñen en conta os precedentes. Agardábamolo porque hai cousa de ano e medio a Audiencia Nacional fallou neste mesmo sentido un recurso do Concello de Pontevedra que tamén exixía, como nós, que a caducidade de Ence fose total e non parcial. E aínda que eran dos recursos en certa medida diferentes, pois evidentemente tiñan cousas moi parecidas porque as causas de caducidade son as que son, entón plasmábanse tanto no recurso do Concello como no noso, non? Justamente por isto a PDR non entende a actitude que está a adoptar Ence despois de que se coñecese a resolución. Nos o que nos parece exagerada é esa resposta triunfalista, non, de Ence, dicindo que é unha nova victoria. Esa victoria, se é unha victoria, tivéronla xa hai un ano e medio, non a deben de aproveitar ahora. E entendemos tamén que o que están facendo é aproveitarse de que a xente, e máis nesta situación de crise, non? Pois non lembra que hai un ano e medio xa saliu unha sentencia similar, non? A pesar de prever o fallo da Audiencia Nacional, dende a Asociación pola Defensa da Ría aseguran non estar satisfeitos con algún dos argumentos. Digamos que as argumentacións que se utilizan, que utiliza a Audiencia Nacional, mesmo o fallo, é un calco exacto das que utilizou no caso do Concello de Pontevedra e creemos que nos merecemos un trato algo mellor, non? Hai cuestións ambientales que nos entendemos que sí que son causa de caducidade total da concesión de Ence, que non foron tratadas debidamente e algunhas delas foron obviadas absolutamente, non? Antón Masa está convencido de que aínda se pode decretar a caducidade total de Ence e asegura que están a estudar a posibilidade de recorrer ao Tribunal Supremo.